Imos que información deportiva. Cabo de Cruz impúxose en Bueu e líder en solitario a Liga A. Rianxo foi a segunda en Bueu e primeira en Chapela, quedando á fronte da clasificación. Fin de semana de emocións e remo, a Liga Galega de Traiñeiras avanza e o fai con bons resultados para os equipos da comarca. As ligas A e B están dominadas polo momento por embarcacións barbanzás, xa que Cabo da Cruz confirmou o seu momento con 2 triunfos e Rianxo fixo o propio cun segundo e un primeiro postos. A Liga viviu unha dobre xornada en Bueu e a inicial, a do sábado, tivo só un dominador. Os vermellos puxeron a directa e remataron cun tempo de 20 minutos 41 segundos, unha vantaxe de 14 segundos co seu perseguidor, Tirán Pereira. O domingo a loita estivo máis rifada. Os crucenses leváronse a segunda vitoria da fin de semana e a bandeira Concello de Bueu, pero suando e con só 3 segundos de marxe con Samer Tolameu. Seguramente estaba un poquinho máis complicado na xornada do sábado. A verdade que veuselle remar moi cómodo, controlaron a regata prácticamente de principio a fin. E logo o domingo sí que parece que xa Meira e Tirán lle puxeron as cousiñas un pouco máis difíciles, xa se tuveron que esforzar un pouquinho máis. Neste caso Iago, o adestrador, tamén fixo algunhas rotacións para ver que tal responden os equipos. Bueno, responderon ben, é verdade que lle costou un pouquiño máis, pero bueno, os outros tamén reman, así que tamén os outros tamén pois afinarán cousas, intentando mellorar, pero bueno, a lectura é moi positiva, están dando moi bo rendemento nestas primeiras regatas. O xen competitivo de Cabo da Cruz se iba a relucir para seguir ao fronte da xeral e avantaxar o segundo Samer Tolameu en 3 puntos. A Liga B arrancou a competición coa segunda bandeira Praia de Pescadoira, que foi para Salgado Perillo. Os remeiros tiveron unha bonita loita con Rianxo, que finalmente foi segunda ao parar o crono a 6 segundos de Salgado Perillo. Cabo da Cruz B rematou terceiro, Pobra quinto e Ribeira sétima. E o domingo na cuarta bandeira Chapela Wofco houbo un cambio de guión. Os rianxeiros saíron mellor e mantiveron o ritmo para anotarse o triunfo e ondear a bandeira con 10 segundos de marxe con Salgado Perillo. Puebla foi cuarta, Ribeira quinta e Cabo B sexta. Así, un dato característico ou significativo é que onte a idade media do equipo era de 18 anos. O remeiro máis vello tiña 23 anos e o máis xoven tiña 16. Onte non saleu a regata que nos gustaría, o sábado sí que fixeron unha regata moi completa, que incluso nos sorprendeu a todos, que estuveron aí na pelea peleando prácticamente pola bandeira dende o principio da regata. É verdade que Perillo marcou cabeza desde o principio, pero bueno, ao final non se distanciou máis. E onte non saleu, ao final tamén supoño que remar 2 regatas no fin de semana sendo rapaces tan xóvenes, pois seguramente lle pasa factura. Pouco mudou a clasificación xeral, dominada por Rianxo, seguida de Salgado Perillo e Puebla. Cabo B cuarta e Ribeira sexta. En a Liga F, a mellor embarcación da comarca foi a de Cabo da Cruz. As remeiras vermellas firmaron unha boa regata na 10ª bandeira feminina Concello de Redondela para finalizar cuartas. As rapazas remaron só o domingo en Chapela, tamén facendo moi bo papel, conseguindo un cuarto posto, un posto mellor que as últimas regatas, que fixeran un quinto. Mantémonos na quinta posición, pero bueno, a idea é que é un equipo moi xoven, tamén se xuntaron agora en última hora para conxuntar o bloque, pero bueno, vese que cada semana dan un pasiño máis, esa é boa señal. Rianxo foi sexta e Esteirana na oitava. O triunfo foi para Salgado Perillo, que viviu unha intensa competición con Tirán Pereira para anotarse o triunfo. Salgado Perillo domina a xeral, Chapela é segunda e Tirán terceira. Cabo pasa ao quinto lugar, Rianxo é sexta e Esteirana sétima.